24 de decembro eh, outra das chamadas o 112, donde tamén se lle notifica o Centro Estatal de Fisterra e din o seguinte, din que están pendentes de varias incidencias para saber si ten relación con un buque que parece que perdeu contenedores, señor Torrado, esa é a información. Por lo tanto, Non intenten vostedes, a señora Pontón, ridiculizar o traballo porque está perfectamente medido e hai xente que contesta dende o outro lado. E efectivamente que puido haber fallos, pero moitos máis polo outro lado que por parte da Xunta de Galicia, que ten a obrigación de facer as comunicacións a aquelas entidades que son as que teñen a responsabilidade e que en este caso é eh, o goberno central.